Ourense non se fala doutra cousa estes días, a reordenación de varias liñas do bus urbano que, segundo os veciños de algunhas zonas, crea máis problemas dos que arranxa, e algo diso debe haber porque o Concello vai volver a cambiar as cris. As liñas novas entraron en funcionamento o pasado 16 de setembro e desde entón xa houbo 4 cambios e estamos na terceira semana. Como avanzabas, ademais, a partir do luns está previsto un novo cambio, sería o quinto, e cada un deses cambios afecta a distintas liñas. Un dos destinos onde hai máis polémica, máis protestas é na residencia. Ata aquí chegan distintas liñas, pero os usuarios queixanse de que dan voltas moi grandes e é difícil calcular, por exemplo, o tempo necesario para chegar a unha cita médica. O número de liñas de autobuses urbanos reduciuse á metade en Ourense, cambiaron os números, as frecuencias e os percorridos, e 3 semanas despois os usuarios habituais séguelles custando adaptarse. Cada semana hai novos axustes. Porque se hai que bajar aquí e coger outro para la residencia, e no, querer ir a la plaza se tienen que bajar aquí, que no vai, bueno, un desastre. Nada, chegamos 15 minutos tarde todos os días a clase porque o autobús non cumple os horarios, non hai autobuses suficientes para ir e para volver, temos que salir hora e media antes de casa. Eu estou contenta porque antes era cada hora e agora media hora. Queixanse sobre todo da lonxitude dos percorridos que os pasea por toda a cidade antes de chegar ao destino. De Berrocaner baixou por alá para chegar despois ao Parque de San Lázaro, pero un recorrido que todo Ourense. Media hora de recorrido. Falo o recorrido, levelo un bocadinho, por si acaso, e comes no bus. Tamén hai confusión cos horarios. Ves, este tampouco vai. Levo esperando aquí 20 minutos. A ver, aí van outro, a ver se vou neste. Gracias, menos mal, tuve suerte, gracias. Hoy me tardé media hora esperando un autobús y el que pasó, pasó llenísimo. Algúns optan por marchar a pé. Yo creo que llegamos primero que el autobús. A través das redes sociais, o alcalde sinala os condutores que estacionan nas paradas, complicando a mobilidade dos autobuses, e anuncia que se incrementará a vigilancia e as sancións. Aparcan allí de cualquier manera y no viene la policía, no viene nadie. Entonces el autobús lo tenemos que coger en medio de la calle. Multar tienen que multarlo, pero tampouco echarle la culpa a eso porque non é así. Os autobuses non chegan tarde polos coches, os autobuses chegan tarde porque o servizo non é suficiente. A última polémica foi o traslado da parada da estación intermodal ao pé duns colectores do lixo, que xa foron selados polo Servizo Municipal de Limpeza.